Nado en 1978, Carlos Callón é licenciado nas filoloxías galega, portuguesa e románica pola Universidade de Compostela. A partir de 1995, ocupa varias responsabilidades dentro da Mesa pola Normalización Lingüística, que chega a presidir desde 2002 a 2014. Carlos Callón destaca tamén polo seu traballo como investigador, con obras como o Libro Negro da Lingua Galega. A obra Amigos e sodomitas, a configuración da homosexualidade na Idade Media, ou mesmo un dos seus últimos libros, Vidas e historias LGBT na Idade Media. Sentamos a falar con el sobre as súas pescudas e experiencias na Facultade de Filoloxía de Santiago. A mí non se me oculta o mundo en que estamos, que é un mundo onde lamentablemente o odio está a crecer, e supuña que algunha reacción negativa ia existir. O que non esperaba era esta avalancha de odio, ademais, antes de que se publicase o libro, non? Con insultos do máis diverso, non? E tanto cara a miña persoa, cara a miña obra, ameazas físicas, desexo de que se queimase este libro e toda a miña obra, auténticos disparates, que tamén debemos reflexionar sobre o feito de que hai uns anos estes disparates serían eliminados por homófobos, por ameazantes, por tránsfobos nas redes sociais, e a día de hoxe mantéñense impunemente, non? E iso venos que é un contexto de odio no que estamos a vivir, e fronte a ese odio o que temos que facer é reaccionar pois defendendo a liberdade de coñecemento e de investigación, defendendo tamén pois a convivencia, non? Pois que efectivamente a diversidade afectiva e sexual existe no presente, e as persoas temos que vivir nesta vida, temos unha soa vida o mellor posible, non? E despois recoñecermos que esta diversidade, como nos mostran os documentos, por exemplo, a riquísima documentación galego-portuguesa da Idade Media, pois mostranos que tamén existiu na Idade Media, non? No ano 2011 premiouse un libro meu, Amigos e sodomitas. Ese libro, curiosamente, tivo a primeira reseña 3 meses antes de publicarse. 3 meses antes, non? Saiu no Faro de Vigo unha persoa que xa se consideraba que sen ler o libro podía considerar que todo era mentira, non? Agora, no libro Vidas e historias LGBT da Idade Media, no 2025, encontrámonos xa non só con comentarios críticos previamente con moita ousadía, con bastante ignorancia, senón ademais pois iso, con ameazas, con insultos. Noutros proxectos polo medio, por exemplo, no documentario Maridos e sodomitas, que estreamos o ano pasado, podíamos ver nas redes algún insulto tamén e algunha persoa negando o que os especialistas na materia constatan, non? Porque aquí o que chama a atención, ninguén é infalible. O coñecemento non é un ábrete sésamo, non é un abracadabra que de repente sabemos todo, non? É preciso paciencia, sentármonos e ás veces, como neste caso, desvendarmos moitas toneladas, non quilos, senón toneladas de prexuízos, primeiro a respecto da documentación do reino galego e despois a respecto da diversidade afectiva e sexual na Idade Media. E de repente, se lemos os textos sen esas toneladas de lixo, se observamos para os testemunhos gráficos tamén con que nos encontramos, pois abrimos os ollos e encontrámonos con sorpresas, por moito que haxa persoas que queiran negalo evidente, non? Mas o coñecemento non avanza con censuras, con insultos, con ameazas, con mordazas. O coñecemento avanza co debate serio baseado en argumentos. Penso, por exemplo, no caso do primeiro matrimonio que temos documentado na Península Ibérica. Repito, que sempre quero subliñalo, é o máis antigo que temos documentado, o cal non quer dicir que sexa o máis antigo que existise. O matrimonio máis antigo entre dous homes do que temos documento, que aconteceu en Reirís de Veiga, no século XI. E claro, chama a atención, iso publicouno xa un medievalista como John Boswell, catedrático de Yale, con todo o prestixio, nos anos 80. Traduciuse despois ao español, fala de Reirís de Veiga, e os galegos e galegas non o sabíamos.
Como pode ser iso? Entón, eu en ocasións sí que descubro, sexa neste libro ou noutros, descubro cousas novidosas, mas noutras ocasións o que fago é, coas ferramentas de que dispoño, investigar un pouquiño máis e divulgar o que outros investigadores e investigadoras xa nos teñen mostrado. Por exemplo, neste matrimonio, que por moito hai nas redes sociais, non, persoas que din que eu sei disto e isto non pode ser. Eu pregúntolles, por exemplo, a estas persoas: vostede leu a Hinojosa o que escreveu hai máis dun século? Vostede leu o que escreveu hai 50 anos John Boswell? Vostede leu o que escreveu hai poucos anos Xosé Miguel Andrade, o editor do Tempo de Selanova? Non leron nada. Non leron nada, xa non é que non lesen só vidas e historias LGBT da Idade Media, non len nada, e, no entanto, a homofobia leva a estas cuestións de creren que, por tanto, teñen toda a razón e que poden, por tanto, negar, non ter esta actitude negacionista sobre a diversidade. O meu primeiro convite non é só a que lean, a que lle boten un olliño a vidas e historias LGBT da Idade Media, senón, en xeral, que lean. Coa información da que dispomos nestes momentos, no ano 2025, a metade dos textos sobre lesbianismo que se publicaron en linguas romances en toda Europa están escritos en galego, na Idade Media. Non, ollemos para eles. É algo de moito valor para nós como galegos e galegas, mas tamén é un contributo que temos para o conxunto da humanidade. De momento eu publiquei este libro sobre a Idade Media, mas hai máis etapas da historia onde hai máis para estudarmos, para analizarmos, e onde o reino galego ten moita información de moito valor para darmos, non? E, por tanto, xa estou a investigar nestes momentos sobre a idade moderna, onde hai historias que tamén eu, ás veces, cando estou ollando os arquivos, vexo para un lado e para outro e digo, como non me contaran nunca isto? Non hai un sistema de apoio á investigación por parte das institucións galegas e españolas, non hai un sistema de apoio forte, iso hai que indicalo, é o primeiro, e iso tamén fai que, efectivamente, pois todas as investigacións que desenvolvo son cun combustível fundamental, que é o entusiasmo. É o entusiasmo, non é, efectivamente, para min, por un lado, aprender cousas novas, non, neste camiño, e despois entender que podo servir de algún xeito á sociedade con estas pesquisas. Dígase, por exemplo, sobre a diversidade afectivo e sexual na historia, dígase, por exemplo, na historia da nosa propia lingua, con ese esforzo tamén de anos, vacacións enteiras dedicadas, fins de semanas enteiros dedicados, saír do traballo para dedicar moitas horas tamén a investigar sobre a historia da represión do noso idioma, porque non existía un libro monográfico, como existía noutras linguas do Estado español, pois que iso, que fose sinalando cronolóxicamente os grandes momentos de silenciamento da nosa lingua. Eu teño que agradecer tamén a excepcional resposta que recibín, non, por parte da sociedade, que se mostra tamén aí unha sede, unha fame de saber. Claro, é verdade que estaban despois tamén os túsaros de sempre, pois negando, non, de aquí non habla gallego quen no quiere, lo que usted cuenta non es verdad. Pois iso para min é moi importante, ao pé da divulgación, porque para min é moi importante divulgar, que exista unha investigación rigorosa. No libro negro da lingua galega, para min foi moi importante, aínda que fose un ton divulgativo, non aforrar ningunha soa nota de rodapé. Indicar de onde saía cada documento, mesmo en moitos casos que fose reproducción fotográfica, que se vise ben. Cando nos encontramos, pois, por exemplo, co documento do ano 1543 que explica como golpear os nenos que falen en galego na escola, pois que se vexa o propio documento, non? Mas temos que coñecer, porque se non coñecemos que desde o século XVI até finais dos anos 70 do século XX sempre houbo nalgúnha escola galega un neno, unha nena de xeonllos por falar galego. De forma continuada. Non houve nin nos períodos de esperanza na historia do Estado español, como o sexenio democrático, o revolucionario, a Segunda República Española, foron períodos de esperanza, mas as agresións non só simbólicas, senón tamén físicas nas escolas por utilizar o noso idioma continuaron. É unha dimensión terrível. Terrível. Pensémolo, o libro negro da lingua galega ten máis de 700 páxinas, mas é un resumo. Se calquera familia galega
pudese contar a historia desde a xeración mesmo, sen irse moito para atrás, desde a xeración dos avós e aboas até hoxe, e contar secuenciadamente cada un dos episodios de represión directa ou indirecta. Es que hablas gallego sempre, ai, pero esa palabra dende la sacaste, non sei que, ou hábleme cristiano, non? Mas tamén de prohibicións directas. Cada familia galega podría escribir un libro negro da lingua galega moito máis volumoso do que eu escribín, moito máis volumoso. É un problema social do que temos que falar. Eu estaba no instituto e comezara a tomar consciencia de que a fala de Ribeira, a fala da miña familia era máis que unha fala, que era unha lingua, con todos os, por tanto, todas as cousas que levaba escoitado, non? Por tantos lados, de que non servía, de que os de Castiñeiras, que era a miña parroquia en Ribeira, que teñamos a tendencia de falar sempre en galego, que cando alguén se dirixixe a nós en español, tiñamos que mudar para o español, non? E todas estas cousas, pois funas dixerindo e fume decatando de que do valor da lingua e tamén da cultura que herdara, non? E pensar, por exemplo, a miña bisaboa Rosa ou miña avoa Pepa eran analfabetas, moi intelixentes, mas nunca souberon nin escribir as 4 letras dos seus nomes, nin Rosa nin Pepa. E, no entanto, sabían máis contos e cantigas das que eu sei despois de tantos anos de estudo. Cando a miña bisaboa Rosa ou miña avoa Pepa morreron, foi como se ardesen bibliotecas. Foi como se ardesen bibliotecas. E para min, de repente, decatarme de que o que me dixían na escola, que eran cousas de vellas analfabetas e pobres, tiña un enorme valor. E para min iso mudoume a vida, non? Enriqueceuma. Sei que moitas veces as persoas que falamos en galego que nos encontramos con problemas coa facenda, cos bancos, cos sergas, mas a miña vida é moito mellor por vivir na miña lingua e na miña cultura, moito mellor. Moito mellor. Eu non falo galego nin desfruto da cultura galega por masoquismo. Non. Son perseverante á hora de reclamar para min e para todas as persoas igualdade de dereitos, mas non é masoquismo. E claro, eu cando era adolescente descubrín que había unha asociación en defensa do galego e eu aforrei para poder pagar a cota e afiliei-me no momento e de feito aínda no instituto fui responsável da mesa da miña comarca, en fin, que foi unha cousa así como natural, non? Que entendía que era o lugar desde onde podía conseguir igualdade de dereitos. Ao comezo eu, claro, era un rapaciño, eu pensaba que a xente non se decata. Entón eu o que facía, por exemplo, moitas fins de semana, ia con cartases e con folletos da mesa, chamaba ao local da mesa en Santiago, aínda nin chegara a vir ao local da mesa en Santiago, chamaba para que me mandasen material. Eu ia polas tendas, en Castiñeiras, en Aguiño, en Ribeira, para repartir material, porque eu pensaba que en canto a xente se decatase, pois que xa cousa. Xa vin despois que había máis problemas, non? Entón, pois por iso decidín implicarme máis na mesa, e eu con certeza animo a todas as persoas que amen o galego a que se afilien á mesa. Imaxinémonos como sería a situación do galego se non existise unha entidade como esta. A ninguén se lle pode ocultar que estamos nunha situación complicada, xa non é só o que nos poidan dar datos tan contundentes como os do Instituto Galego de Estatística, senón con pasearmos por calquera rúa ou parroquia do país, vemos que o galego está a perder forza e vitalidade, iso por un lado, non? É evidente que nos últimos 15 anos, por exemplo, calquera persoa que queira vivir en galego ten moito máis complicado. E aí hai unha chave fundamental que fixo esta mudanza, que é as políticas que levamos padecido con maior insistencia contra o galego desde hai 15 anos. Hai un elemento fundamental que é o ensino. O ensino é unha condición sine qua non. Se non hai lingua no mundo que se recupere, que se revitalice, que gañe de novo forza e vida, se non ten o ensino ao seu carón. En estes momentos, como sabemos, existe un decreto que barre o galego na educación infantil, dificulta o ensino en galego nas diferentes materias e prohíbeo directamente nas materias científico-técnicas, non? Fronte a iso, que precisamos? Precisamos institucións que cumpran cos seus mandatos. Os mandatos legais, o propio Estatuto de Autonomía, parece, en fin, revolucionario nestes momentos, cando recoñece o galego como lingua propia e insta aos poderes públicos a que promovan o noso idioma e que ninguén poida ser discriminado por motivo de lingua.
algo que nestes momentos non están a garantir nin desde o goberno galego, que é o primeiro que ten esa obriga, nin desde o goberno español. Porque é verdade que desde os dous ámbitos, o goberno galego e o goberno español, existen discursos moi diferentes a respecto de recoñecemento ou non da diversidade lingüística. Os discursos son diferentes. A práctica política é a mesma. Desexaría que non fose así, mas é a mesma. Eu quería terminar cunha reflexión de calquera xeito que me parece importante. Segundo os datos do Instituto Galego de Estatística, arredor do 16-18% da rapazada fala en galego a día doxe, que é a porcentaxe máis baixa na milenaria historia da nosa lingua. Mas onde existe esa porcentaxe de posibilidades de uso do noso idioma? Imos por do 20, se queres do 15, do 10, na universidade, na educación obrigatoria. Isto tamén nos mostra unha cuestión importante para o futuro, non? Que digamos que o galego, segundo a presión que levamos recibido secularmente e que se acelerou nos últimos anos a través de violencia simbólica, pois o galego teria que estar barrido. E, no entanto, aínda continúa cun uso na espontaneidade moi superior ao que é a posibilidade de acceso despois de utilizar este idioma doméstico na vida social. Por exemplo, por dar un dato máis, segundo os datos do Instituto Galego de Estatística, as familias falan en galego o dobre do que despois o manteñen a súa rapazada. Reparemos neste dato. Isto móstranos que non é só un problema de transmisión, como ás veces dicimos. A xente ás veces ve como unha foto fixa, como se a situación do galego agora é ruín, xa sempre vai ser ruín e non hai forma de recuperalo. Non, que é un fatalismo que en primeiro lugar non ten sentido, o futuro non está escrito para nada, tampouco para linguas, as linguas son dinámicas de seu, non? Iso temos que telo presente. Mas é que ademais no caso galego temos varios elementos a favor. Por un lado, entre galego e español, a distancia non é moita. Iso ten perigos á hora de, efectivamente, da perda da riqueza do galego por infiltración do español, ás veces mesmo sen sermos conscientes, sen nos decatarmos, iso existe, mas tamén existe o camiño contrario, non? Quero dicir, a min cando se di es que non hablo gallego porque non lo aprendí, apréndao. Todas as linguas se poden aprender, o galego tamén, é que non é nada do outro mundo, aprenda ou dedique un tempiño a facelo e xa está. Segundo aspecto moi importante, a inmensa maioría da poboación fale galego, fale español, fale galego ás veces, español ás veces, ama o galego. É verdade que quen ten máis megafonía son as persoas que o odian, que o detestan, que o quererían eliminado, mas a inmensa maioría, mesmo falando español, porque ás veces cando nos presentan desde o PP es que los que hablan castellano, mire, perdón, unha persoa pode falar castelán por moitos motivos, e iso non fai que o digo galego. Pregúntenlles se queren que os seus fillos e fillas, aínda que esas familias falen castelán, queren aprender en galego. Pregúntenlles se queren ou non que se promova o galego nos diferentes ámbitos. Pregúntenlles, porque cando se lles pregunta, a resposta sempre é a mesma. A inmensa maioría da poboación quere máis galego no ensino. A inmensa maioría cando se fan enquisas serias e rigorosas, a inmensa maioría da poboación ve o galego como un sinal de modernidade e de novos tempos. Non, o que falta é que as institucións escoiten a sociedade, mas este amor, de feito, vémolo moi ben, por exemplo, cando desde o PP negan a evidencia e din que lo del gallego non está tan mal, non? Por que o din? Dino porque saben que, efectivamente, hai xente que, aínda que non fale galego, ama o galego e non quere esas políticas contra o galego, non? De feito, cando hai anos se sorprendeu o PP polas masivas movilizacións de Queremos Galego, reclamando que non se impuxesen esas medidas unilaterais contra a nosa lingua no ensino, pois eles mesmos chegaron, polo que eu sei, non, en reunións aí privadas, a comparalo coa situación das tractoradas. Por que? Porque o agro, no noso país, a día doxe, a nivel económico, non representa o que representaba hai 20 ou 30, 40 anos, non o representa. Non o representa. No entanto, aínda que a maioría da poboación non depende do agro, o agro está aquí. O agro está aquí. Se hai unha tractorada nunha cidade, as persoas séntense tocadas. E o mesmo acontece coa lingua. Pode non estar aínda aquí, mas aquí está. E temos un terceiro elemento que é fundamental tamén,
que é a nosa conexión cun sistema lingüístico que será o mesmo, será parecido, como se quixerse, galego-portugués, mas o que non se pode negar, é que o que se chama portugués internacionalmente nace nunha entidade política chamada Reino de Galiza. Iso históricamente, filolóxicamente, é innegável. É innegável. É que palabras que escoitamos ao noso redor e que fan parte do galego desde sempre están no Río de Xaneiro, están en São Paulo, están en Maputo, están en Lisboa. Unha pregunta para nos facermos en alto é: que farían nas institucións que defenden o vasco e o catalán se tivesen un Brasil? Xa non digo un Portugal, se tivesen un Brasil.